Ei, rapaces e rapazas, mira, este libro comprei no ano 2015, cando me empecé a interesar do tema da supervivencia, do búsqueda, da caza, da pesca, todo eso. E como daquela non sabía usar o internet, YouTube, non sabía usar o ordenador, pois comprei un libro. Bueno, comprei unha miña nai, que eu non tiña cartos. 40 euros que valiu. Este libro enseñache sobre 7 escenarios diferentes. En montaña, en selva, en deserto, en monte. Tamén te enseña como ir en 4x4. Aunque, a ver, ten un Range Rover e facer 4x4 nun Range Rover é como non facer nada. Por que recomendaría este libro? Porque a verdade que explica moi ben todo, está moi detallado. Ademais é bastante largo, ten moitas cousas, como facer un refuxio, unha cabaña, como facer unha fogata, como se di, como destilar auga, destilar non, bueno, potabilizar auga. Bueno, pues todo eso, aquí no monte isto vai de sobra, porque no monte non hai internet, sabes? Entonces, pues bueno, tes mellor ter un libro. Bueno, pois este 23 ou 26 de abril. Bueno, o día do libro, se queredes aprender a sobrevivir, pois aquí tedes o libro este, Guía de Supervivencia.